Bueno, moi bons días. Rematamos esta sesión pouco atípica, como digo, sempre ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Tiña a súa parte de novedade, lóxicamente, era inmediatamente despois das tomas de posesión, pero é certo que, dado que non houbera Consello ordinario a semana pasada, este tivo tamén unha parte deliberativa e da opción de acordos que agora paso a darlles conta deles. O primeiro, a proposta da Consellería con responsabilidades en materia de medio ambiente ten que ver, ademais, cun dos compromisos expresados durante a campaña electoral, polo tanto, ademais, estaba dentro dos explicitados para os primeiros 100 días, e hoxe demoslle cumplimento. Ten que ver coas medidas para, dende a Xunta de Galicia, estimular e promover a opción de animais de compañía que estiveran abandonados. Hoxe, cumplindo un compromiso, xa digo, explicitado para os primeiros 100 días, o Consello da Xunta de Galicia acordou conceder axudas de ata 150 euros ás persoas que adopten un animal doméstico nalgúns dos centros de recollida autorizados en Galicia, que son exactamente, creo que son 39. Bueno, se queren un número exacto, sí, efectivamente, son 39 os que están acreditados e, por tanto, onde se recolleran animales en algún destes 39 centros, podría aplicarse a medida. A previsión é atender, en principio, unha medida novidosa, como saben, ao redor dun millar de solicitudes coa convocatoria que facemos agora. Se fora necesario ampliála, o gallá se ampliaría tamén o crédito dispoñible. O obxectivo, como decía, é que os cidadáns poidan facer frente aos primeiros gastos veterinarios e de identificación, que implica ter unha mascota, de acordo coa cumprimento da normativa. Estamos falando de custes de identificación con microchip, desparasitación, vacinación, esterilización. A previsión, como decía, é de axudas de 150 ata 150 se se adopta un can e 125 se o animal que se adopta é un gato. Cada persoa poderá ser beneficiaria como moito de 2 achegas, é dicir, 2 animais adoptados poderían ter estas axudas que hoxe aprobamos e, como decía, teñen que estar recollidos nalgún dos centros pertencentes eses 39, que antes me refería ao Rexistro Galego de Núcleos Zoolóxicos, que son 39. E, ademais, estas persoas teñen que garantir que non van transmitir a ninguna outra persoa a titularidade do animal que adopten mentras vivan. É dicir, son persoas que adoptan para quedarse co animal, salvo causas de forza maior, desde morte do propietario, ten unha razón moi justificada, pero en principio para persoas que adopten un can ou un gato coa intención de quedarse permanentemente con esa mascota. Como decía, é unha das medidas comprometidas para os primeiros 100 días, hoxe damoslle cumprimento, isto irá mediante unha convocatoria e os solicitantes poderán solicitar unha vez que se faga pública e se irán concedendo os que cumplan os requisitos por orden de solicitude ata esgotamento do crédito, que é posible ampliálo en función, salimos con esa previsión inicial, medida novedosa e, polo tanto, facemos esa estimación inicial de algo máis dun millar de beneficiarios nesta primeira convocatoria e se convocará inmediatamente. Tamén a proposta da Consellería de Responsabilidades en Medio Ambiente, hoxe aprobamos o primeiro Plan Territorial Especial de Galicia. Esta é unha figura prevista para zonas dun especial interese paisaxístico e de protección do patrimonio natural e cultural. E hoxe este Plan Territorial Especial de Galicia, o primeiro que se aproba, como decía, se aproba para aplicarlo na parroquia de San Fiz de Asma, no concello de Chantada, o corazón da Ribeira Sacra, ademais nun momento moi oportuno, despois de coñecer esa moi boa nova de que a candidatura que vai presentar o Reino de España para Patrimonio Mundial da UNESCO vai ser a Ribeira Sacra. Estamos falando dunha das parroquias máis singulares da Ribeira Sacra, que destaca, por todo o que son os valores cos que identificamos a esta zona de Galicia, a nivel paisaxístico, bens culturais, construcións vencelladas á viticultura, casetas de viña, adegas de garda. O plan divide a parroquia en 3 zonas, según o grado de protección que terán: área de conservación prioritaria, sobre todo contorna onde hai bens de interés cultural; área de uso agropecuario e de recuperación ambiental; parceiras na ladeira que mira os ríos Miño e Asma, ali hai moitas instalacións de uso agropecuario que teñen que ser recuperadas; e despois as áreas que están en actividade productiva, en produción de enerxía eléctrica, produción de viticultura. Aí hai unha maior flexibilidade en canto á estética e o volumen das construcións, sempre dentro duns límites
moi definidos que marca este plan que aprobamos por primeira vez, esta figura, este plan territorial especial neste Concello de Chantada. Hai unha serie de propostas, además, de medidas que hai que levar a cabo, melloras estéticas en construcións ou en viais existentes, unha senda peonil entre Chantada e Sanfiz, recuperar o castro da Ribada e a canteira da presa de Belesar. Bueno, xa digo, é o primeiro plan, e a idea é que todas as disposicións e o resultado da súa aplicación sirva para outras zonas de Galicia onde hai construcións singulares, valores paisaxísticos e culturais que protexer especialmente. Bueno, estou pensando na zona onde están as pallozas no Piornedo, nos Ancares, os Muiños do Folón, no Concello de Rosal, zonas onde, despois desta primeira aplicación, está previsto seguir aprobando este tipo de plans. A proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe tomamos dous acordos nesta materia, que son desenvolvemento deses plans xerais e o haber dos Next Generation que coñecen porque vimos nos últimos consellos facendo convenios que os desenvolven. O primeiro sigue desenvolvendo o Plan Territorial de Enogastronomía de Galicia, 34,5 millóns en total. Fomos facendo convenios que veñen ao Consello. Este non é un convenio, é unha convocatoria de axudas para promover a creación de establecementos turísticos de aloxamento ou restauración que teñan un especial vencello coa gastronomía. Son 2,5 millóns de euros a convocatoria para proxectos que, vinculados coa gastronomía e turismo, teñan un efecto tractor. Proxectos sostibles en zonas especialmente sensibles desde o punto de vista medioambiental, que creen emprego de calidade, que, xa digo, estén moi centrados na gastronomía. A axuda pode ser dende un 15% ata un 35%, límite 600.000 euros, é para desenvolver obras de rehabilitación, de adaptación, de obras de sostenibilidade, de enerxías renovables, tamén actuacións relacionadas coas novas tecnoloxías, difusión a través de Internet, todo o que teña que ver coa posta en marcha destes proxectos. Investimento mínimo 200.000 euros, e, como decía, crear polo menos 5 empregos. Bueno, todas estas condicións irán vendo na convocatoria que hoxe aprobamos 2,5 millóns de euros dentro deste plan xeral de 34,5. E o outro, que ten que ver co outro plan, outro gran plan, 23 millóns, outro de 34,5, outro gran plan que estamos desenvolvendo a beira do Next Generation, que é o plan territorial de sustentabilidade turística en vilas termais e cascos históricos. Teñen que ver co desenvolvemento do termalismo do patrimonio en vilas ou zonas especialmente ben selladas estas áreas, e o que aprobamos hoxe foi un convenio co Concello de Allariz por valor de 1 millón de euros para promover o turismo sostible e termal na localidade, que, como saben, é unha das localidades máis coñecidas que máis fai polo termalismo en Galicia. Vaise promover a regeneración natural do corredor verde ao redor do río Arnoia, recuperación de manantiais de agua, melloras enerxéticas no Museo do Soguete, instalación de puntos de recarga de vehículos eléctricos, unha serie de actuacións, 1 millón de euros, para seguir potenciando o turismo termal de cascos históricos, neste caso co Concello de Allariz. Cambiando de consellería de Educación e dentro das liñas que ten a Xunta de Galicia para apoiar o esforzo que fan as familias e que fan os alumnos para mellorar as súas titulacións, hoxe aprobamos unha axuda, non é novedosa, o que facemos é renovala, para axudar as familias nos gastos que teñen que facer para que os seus fillos e fillas alumnos de centros de ensino galegos se presenten ás probas oficiais para acreditar o coñecemento dun idioma, do nivel dun idioma. Son 5.500 alumnos os que prevemos axudar, 5.500 alumnos que queren acreditar de xeito oficial o seu coñecemento dun idioma. Son 550.000 euros os que imos adicar, 100 euros por alumno por proba que se queira presentar. Estes alumnos serían de cuarto de ESO, bacharelato e FP. Son os propios centros educativos os que xestionan todo o proceso, designan os alumnos que, de acordo co nivel que estima que teñen de idiomas, poden ter posibilidades de superar a proba e, por lo tanto, acreditar este coñecemento. Tamén seleccionan os institutos ou empresas acreditados. Hai varios en Galicia que se adican a esta certificación. É o propio centro que decide cal vai a facer esta certificación, onde se van presentar os alumnos. O ano pasado foron casi 2.000 alumnos os que se acolleron estas axudas e poideron acreditar
isto é cada vez máis importante, coñecemento de idiomas, como todos saben, acreditación oficial do seu coñecemento, e, por tanto, a Xunta de Galicia axuda a que os custes que supón esta acreditación oficial. A proposta da Consellería de Medio Rural, dentro do proceso que xa leva a Xunta de Galicia no ano 2020, que puso en marcha o selo de artesanía alimentaria para acreditar os produtos de máxima calidade que se elaboran en Galicia, produtos alimentarios de xeito artesán. Queremos seguir ampliando as posibilidades dos produtos que poidan obter este sello. Hai un centro de empresas que contan con este distintivo de sectores alimentarios moi diversos, teñen que ver co cárnico, a cerveza, o mel, o aceite de oliva, e o que queremos, decía, visto o éxito e moitas solicitudes de empresas e de produtos que se queren acoller este selo, o que fixemos foi dar o visto e prace a duplicar as categorías de produtos alimentarios que poden acceder a este selo, ata chegar ás 26 categorías diferentes. Pois, por exemplo, elaboración de manteiga, vermús, empanadas, fariña, zumes, todo isto agora mesmo non se podían acoller a este selo de calidad alimentaria, a partir de agora poderán facelo e a previsión é poder duplicar o número de empresas que teñen este certificado de artesanía alimentaria. Antes de que remate o ano 2025, queremos chegar ata as 200. Tamén, a proposta da Consellería de Medio Rural, aprobamos o novo plan de prevención de incendios forestais para aplicar ata marzo do ano 2025. Son 41 millóns de euros, que é un 6% máis do que está en vigor ata a actualidade, que eran casi 39, 38,8, e a previsión é actuar en máis de 60.000 hectáreas, 5.300 kilómetros de pistas forestais e casi 5.000 puntos de auga. O obxectivo é, como sempre, traballar na prevención, especialmente na conservación do monte en boas condicións para evitar que cheguen a producirse lumes. Hai novidades respecto ao plan que agora está a punto de rematar. Decía que é importante a prevención, pero tamén a defensa contra os incendios, o que unha cousa coñecida xa, saben que este ano empeza a aplicarse ese compromiso adquirido de pasar os brigadistas que agora mesmo teñen contrato de 6 meses ata os 9. Si vase a facer progresivamente en 3 anos, empezando por este mesmo ano, e, polo tanto, os brigadistas que agora mesmo estaban contratados a 6 meses, este ano terán, cando se chame, un contrato de 7 meses. De feito, xa se fixeron chamamentos, mañán comenzan a traballar por un período de 7 meses. Tamén imos incrementar os medios con que traballan, 14 novos vehículos chamados batracios, que son eses vehículos que teñen un tractor con cisterna e tamén unha trituradora para desbroces, e habilitaremos tamén, en colaboración, e agradecemos, coa Diputación de Ourense, habilitamos 16 novas brigadas que van depender das mancomunidades que existen no Concello de Ourense. Son 16 novas brigadas, a maiores dos traballadores que se había na provincia de Ourense, e son financiados o 50% pola propia Diputación. Outra novidade é incidir en fomentar o pastoreo de gando nos montes. Tense demostrado como un sistema moi axeitado para a prevención de lumes, con todo o labor que fan de desbroce de xeito natural. Isto vai a facer a través de gando propio, propiedade da Xunta de Galicia, e con esta finalidade, ou dando axudas para promover este sistema entre os gandeiros, que moitas veces, ademais, son propietarios dos terreos, ou directamente, ou a través de comunidades de montes. E tamén facer unha especial incidencia en reforzar as tarefas de prevención na zona da fronteira, na zona da raya con Portugal, como saben, zona especialmente con a tradicional incidencia alta de lumes, e, sobre todo, traballar nas labores de coordinación para evitar o que ás veces sucede, que incendios que veñen de outra parte da raya acaban trasladándose a Galicia. Tamén faremos colaboración co sector privado, a través da colaboración público-privada, un bo exemplo, ese fondo público-privado para a recuperación de terreos afectados para lumes, que xa está funcionando, no que colaboran, por exemplo, Inditex e a empresa Altri. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Sanidade, hai varios acordos. O primeiro é o que ten que ver coa adquisición que os acordamos por valor de 15,4 millóns de euros de bombas de infusión, nutrición e medicación intelixente para os Sergas. É unha compra para os vindeiros 3 anos, é a primeira vez que se vai facer de xeito centralizado a compra deste material concreto, o cálculo da Consellería de Sanidade que isto vai supoñer un aforro ao redor de 600.000 euros ao ano. Son dispositivos de alta complexidade tecnolóxica que o que permiten administrar aos pacientes os líquidos, fármacos ou nutrientes que precisen.
vía intravenosa, epidural, subcutánea, controla estes aparellos permiten controlar o ritmo de goteo, insertar, horarios, programar alarmas se non están funcionando ben ou programar alarmas para a administración. Ese están utilizando de xeito habitual nas unidades de cuidados intensivos, plantas de hospitalización, en quirófanos, en salas de quimioterapia, é dicir, en lugares onde é necesario unha especial cuidado, son complexidade a hora de administrar estes fármacos e por iso se fai esta compra deste material que facilita moitísimo o traballo persoal sanitario, especialmente o persoal de enfermería. Outro acordo, decía que son 3 da Consellería de Sanidade, é o que levou o seu Consello a aceptar a parcela que ofreceu o Concello en cesión para construir un novo centro de saúde en Ponteareas. Centro de saúde que vai duplicar a superficie actual, vai renovar tamén as súas instalacións, bastante necesario, e a idea é chegar aos 5.700 metros cuadrados con este novo edificio. Actualmente non chega aos 3.000. O novo centro vai contar con 9 consultas de medicina de familia, unha máis que na actualidade, unha máis tamén de enfermería, 11, 2 consultas de pediatría, outras 2 de enfermería pediátrica, 2 novas consultas de docencia, 2 novas consultas de saúde bucodental, unha para pacientes infecciosos, 2 salas polivalentes, un área de psiquiatría, en definitiva, moitas melloras para un centro que atende a máis de 40.000 pacientes e que, a partir de agora, vai permitir, unha vez que agora se redactará o proxecto constructivo e seguidamente se licitará, era necesaria a cesión da parcela, como lle pedimos a todos os concellos, acabamos de recibila, o seu Consello da Xunta de Galicia aceptouna e empeza inmediatamente todo o proceso para dispoñer canto antes deste novo centro de saúde. E, por último, tamén un acordo da Consellería de Sanidade e cumprindo tamén os compromisos para os primeiros 100 días de goberno, este ten que ver coa ampliación e mellora dos servizos de reproducción asistida que presta a sanidade pública en Galicia, co objetivo de poder chegar a máis mulleres. Subimos ata 45 anos a idade máxima para ser atendidas as mulleres nestas unidades, se elimina o límite dun único fillo para poder acceder a estes tratamentos e se permite que todas as mulleres poidan congelar os seus óvulos na sanidade pública sin necesidade de padecer ninguna patoloxía previa. Por tanto, para desenvolver este compromiso, este acordo, é necesario dar unha serie de pasos e dentro dos 100 primeiros días os damos con este acordo que levou o Consello da Xunta de Galicia a aprobar que se destiñen casi 1,4 millóns de euros para renovar o equipamento das 3 unidades de reproducción asistida que agora mesmo existen en Galicia na sanidade pública, unha en Coruña, outra en Vigo e outra en Santiago. Para que? Pois para aumentar a capacidade destas unidades e que poidan atender os novos compromisos respecto á ampliación dos servizos que se prestan, tanto no servizo en sí como as mulleres que se poden acoller. No ano 2023, estas 3 unidades realizaron 1.300 inseminacións artificiais, 950 fecundacións in vitro e agora o que queremos é atender ao aumento da demanda que prevemos con esta ampliación das márgenes. Vanse a adquirir 3 tanques de crioconservación para a conservación de óvulos, cumprido o compromiso, incorporar 3 incubadoras de última xeración con a cámara que permite analizar os embrións sin ter que ser extraídos, renovar os 6 ecógrafos cos que costan estas unidades, mercar novas incubadoras, tamén 260.000 euros a maiores para que estas 3 unidades de reproducción asistida xa poidan traballar en rede, polo tanto, atender o conxunto das mulleres de Galicia, unha plataforma informática común de traballo, sistema electrónico de bioseguridade para reducir os riscos de erros humanos no manexo do material biolóxico que manexan e evitar calquer tipo de erro nas identificacións. En definitiva, as melloras necesarias para cumprir un compromiso que se explicitaba ante a campaña electoral para os primeiros 100 días de goberno e que con este acordo damos cumprimento o necesario para poder poñelo en marcha. E estes son os acordos principais deste Consello. Será o primeiro desta semana, celebraránse 2 e queda a súa disposición para calquera pregunta que desesen plantexar. Bos días, presidente. Eu queria preguntarlle 2 cousas. A primeira é dentro da reorganización de competencias da Xunta, que departamento se encarga do reto demográfico, de paliar a baixa natalidade, que é unha meta que a súa Xunta sempre defendeu, e a outra, a que obedece a eliminación das vicepresidencias, e se pode interpretar como unha degradación política para os afectados. Gracias.
Bueno, a primeira, se algo, e tamén un pouco contestación á segunda, eu intentei diseñar nesta legislatura que arranca un goberno horizontal, onde todo este moi interconectado e onde, a pesar de que cada consellería ten os seus cometidos específicos, hai materias extensas que necesitan dunha actuación, se me permiten, casi coral. Creo que todo o que ten que ver co reto demográfico é un moi bo exemplo. As políticas de conciliación, estímulos directos á natalidade seguirán residenciadas basicamente na Consellería de Política Social, pero é certo tamén que hai políticas fiscais diseñadas e mantidas pola Consellería de Facenda tamén teñen que ver coa natalidade. A Consellería de Emprego tamén, coa súa relación cos autónomos, ademais, que son gran parte do tecido empresarial, que terá que ter tamén moi en conta todos os estímulos laborais que teñen que ver tamén co reto demográfico, e a Consellería de Emprego tamén con esa residencia que se falla agora das competencias de migración tamén ten que ver moito, falaba desto a semana pasada na sesión de investidura, coa estrategia retorno e, polo tanto, conseguir que moitas xente, como está volvendo, xente xoven, ademais, que despois aquí forma familias e ten fillos pequenos ou ven con eles, creo que ao final isto é unha... Hai dúas opcións, eu digo sempre, respecto á política demográfica, que é concentrala, moi respetable, nun solo departamento, ou facer o que facemos nós, e, en todo caso, actuar con medidas concretas que, neste caso, van a estar en varias consellerías. Fomos a primeira comunidade autónoma en ter unha lei dedicada especificamente a esta materia, e esa mesma lei di que isto ten que ser un reto, nunca mellor dito, en unhas competencias de todo o Goberno da Xunta de Galicia, e así queda refresado. Respecto a vicepresidencias, en ningún caso tomo como... Nin o tomo eu, que fun o que tomei a decisión, lóxicamente, nin os afectados, os que eran vicepresidentes, como outra cosa que unha organización do Goberno. Volvo á estrutura horizontal. Bueno, eu mesmo pasei por varios postos ao longo dos anos que levo na Xunta de Galicia, sempre entendín que había cousas que tocaban en cada momento, estar con uns cometidos concretos, sempre supe o que se esperaba de min e sempre intentei cumplilo, e, por lo tanto, estou seguro que todos os consellos e conselleras que se tomaron posesión, con independencia de se sufrían ou non cambios nas súas tarefas, na súa posición no Goberno, saben que aquí hai que traballar polo interese xeral, con independencia dos deseños do Goberno, que eu, xa digo, o único que intentei é que fora o máis horizontal posible e que cada un tivera claras as súas responsabilidades, que sí que os ten. Bos días, presidente. Dúas cuestións tamén afondando nesta última da supresión das vicepresidencias. Non sei se en todo caso se pode interpretar como un interese en reforzar a figura do presidente. A segunda cuestión é a alcaldesa de Santiago vai solicitar esta semana unha reunión. Non sei se vai atender a esa petición, en todo caso se vai aproveitar para facer unha nova rolda de reunión cos rexedores galegos. Gracias. A primeira, mire, sinceramente, non creo que o reforzo, que fala de mí en primeira persoa, da miña figura como presidente, veu do resultado electoral, e, polo tanto, a partir da miña obriga, intentar facer que o mellor goberno para todos os retos que temos por diante, e foi o que intentei facer. Ahora toca demostrar que acertei ou acertamos. Por lo tanto, en absoluto, creo que teña que tomar ninguna medida dentro do goberno para mandar ninguna mensaxe, nin dar ninguna imaxe. Creo que a forza me deron os galegos o día 18 de febreiro, toca responder a esa confianza e esa capacidade grande que me deron. Respecto á reunión, sí, bueno, ahora acabamos de nomear o goberno e ahora pois toca, lóxicamente, atender peticións que estaban esperando a que o goberno estivera conformado. Saben vostedes que sempre me reunín. A verdade é que non hai moito tempo, xa foran as eleccións municipais, con todos os alcaldes e alcaldesas das cidades que solicitaron esa reunión, non teño inconvinte. Agora plantexaremos esta reunión coa alcaldesa de Santiago, ademais, a que eu agradecín ao seu públicamente o seu sentido institucional. Sempre que foi requerida, ali estaba representando a alcaldesa da capital de Galicia, un pouco a todas as cidades, e, por lo tanto, eu aspiro a seguir tendo unha relación institucional axeitada, fora de discrepancias. Hai asuntos en riba da mesa que coñecemos perfectamente, algúns afectan a consellerías que experimentaron cambios, entonces, en canto os novos titulares se poñan o día, que espero que sexa moi rápido, empezará a rolda de consultas as miñas, xa digo, empezaremos a planificar sin demora, e a resto das consellerías, conselleros e conselleras tamén.
Bo día. Dúas preguntas, presidente, sobre o novo goberno. A primeira, dixera vostede que, quería conselleiros que tamén foran políticos, quería xente que chegara aprendida. Neste sentido, quería saber un pouco cales foron os motivos que o levaron á designación do actual conselleiro de Sanidade, que vive no seu perfil. Por outra banda, Oxe tamén sinalou que a meta ten que ser a excelencia. Quería preguntarlle si, no caso das saídas, alguna pudo ter que ver con que non se acadara precisamente esa excelencia. Grazas. Sí, imos ver. Sí, efectivamente, digo sempre que os postos, canto máis aprendido se veña, mellor. Lóxicamente, despois, depende de cada perfil. O que hai que intentar é dar con xente que se hai algunha cousa que teña que aprender, seguro que vai aprender moi rápido. Eu tamén volvo a reivindicar os magníficos equipos que hai na Xunta de Galicia, sobre todo de funcionarios públicos, de servidores, que van continuar nas súas tarefas, non son de designación política, con independencia de quen estea, e que son fundamentais para que o traballo siga, as máquinas non se paren e se sigan facendo cousas. Por tanto, nese sentido, estou moi tranquilo. Sempre os perfis poden ser máis ou menos diferentes. O Consello de Sanidade, vostede me pregunta directamente por él, vendo o ámbito sanitario, coñece o ámbito sanitario. Outra cousa é se algunhas cousas de xestión coas que se familiarizará rapidamente, estou seguro, aí non vai haber absolutamente ningún problema. Creo que un perfil aceitado, ademais, vendo o acollemento, unha vez que se coñeceu o seu nome, me reafirmo en que foi unha boa elección, reivindicando o magnífico traballo do titular anterior, que hoxe estaba aquí, que estaba na toma de posición, como saben, e agradecín moitísimo as súas palabras. E isto non ten que ver, eu incidía na miña intervención en que isto é unha carreira de relevos. Cando se conforma un goberno ao principio da legislatura, lóxicamente ten que haber cambios. Non escoitarían nunca a ninguén decir que estaba tan orgulloso dos membros do seu goberno como estuve eu. Son todos diputados e deputadas, pero lóxicamente cando se plantese unha nova etapa, se producen sempre algún cambio. Eu creo que é bo que haxa cambios, e cando hai cambios, lóxicamente, hai persoas sustituídas. Pero iso non quere dicir que non fixera un magnífico traballo. Podo dicir unha cousa, se eu pensara que non o estaban facendo, pois o mellor tiña que anticipar estes cambios antes do arranque dunha legislatura. Por lo tanto, estaban facendo un magnífico traballo, pero é lógico que unhas persoas sustituían a outras nesta carreira de relevo. Estou seguro, todos os que se tomaron posesión, eu decía, serán sustituídos en algún momento, e eu, por suposto, o serei tamén en algún momento. Por tanto, creo que isto entra dentro da normalidade. Se algo é o equipo, foi sempre, levo uns cantos anos, o equipo de conselleiros e conselleiras dos gobernos da Xunta, un equipo ben avenido que entende que hai un momento para entrar e outro momento para sair, sin nada máis que sustitucións normais despois de sempre facer vos traballos. Bos días, presidente. Preguntarlle dúas cousas tamén sobre o novo goberno. Unha aclaración sobre o organigrama, se mobilidade vai seguir vinculada íntegramente a infraestructuras ou pode moverse de consellería. E logo preguntarlle, é o goberno máis grande dende 2009, con 12 consellerías. Non sei se isto é un sinal tamén de que a política, digamos, de austeridade coa que chegou o PP ao goberno naquel ano, pois quedou definitivamente atrás. Non pode ser algún xeito. Gracias. Bueno, son momentos diferentes. Vostede, durante esta semana, eu lles decía, estas semanas anteriores, que esperaran a coñecer as respostas ás preguntas que me facían. Ora digo o mesmo, acabamos de ter a reunión do Consello da Xunta de Galicia, que aparte de ser deliberativa destes acordos que lles expusen, tamén falamos un pouco de organización. E o que pedín foi a máxima celeridade posible en acabar de organizarse as estruturas. A maioría dos cambios os coñecen, pero verán nos que coñecen e nos que coñecerán estes días, pois volvo a insistir, esa horizontalidade que eu quero darlle ao goberno. Todo este tempo, especialmente estes 2 anos da presidencia, pois dime conta de que hai competencias que podían estar residenciadas nun lugar concreto nada máis, ou ás veces estar repartidas entre varias consellerías. Por tanto, haberá tamén algunhas concentracións donde creo que todo desde un único centro directivo pois vai redundar nun mellor servicio e no cumprimento dos obxectivos. Por lo tanto, pido paciencia, pero verán que isto da horizontalidade vai en serio. Cal era a outra pregunta, perdón? Sí, bueno, son tempos diferentes. É certo que
no ano 2009 era un momento, non digo que ningún momento sexa sinxelo, ningún momento é doado, pero é certo que momentos diferentes aumentamos unha consellería respecto ao momento anterior. Eu creo que así se pode aínda prestar un mellor servicio e atender en determinados lugares concretamente. Se nos temos que comparar, bueno, é dicir sempre, coa comparación facilísima, pero que está aí, non? O Goberno de España, con moitísimas competencias descentralizadas, non me acordo, 21, 22 ministros e ministras, casi o doble do que temos aquí con moitísimas competencias. Por lo tanto, en fin, supoño que era o momento incluso de aumentar máis e todo o mundo hubiera entendido máis ou menos, pero pensei que este era o aumento que había que facer, e tamén hai concentración, se vostedes as verán noutros departamentos. Por lo tanto, sendo absolutamente, para mí isto é moi importante, respetuoso cos recursos públicos, sabendo que sempre son escasos e que a xente nos pide responsabilidade agora de utilizalo no diseño do goberno. Creo que é un goberno compacto, é un goberno que para todo o que ten que por diante está dimensionado na súa xusta medida. Precisamente falando de relacións co goberno, dixo vostede que iba a pedir unha reunión inmediata con Sánchez, non sei se xa ten solicitado. E con respecto aos conselleiros novos, non sei se vai seguir o costume que había de que renuncien aos seus escanos os novos membros do goberno galego, e incluso algún dos que marcha. Non o sei. Sí, efectivamente, eu dixen, creo que ademais é o procedente, e estou seguro de que non haberá ningún problema en ter unha reunión co presidente do goberno. Antes lle pedirei a Súa Majestade el Rei unha reunión que ten sempre que toma posesión un presidente autonómico, e despois desa reunión será a reunión co presidente do goberno. Outro día comentaba co ministro Óscar Puente a miña intención de pedirla. Ele, ademais, fixo ademais públicamente un ofrecemento de cooperación institucional, que espero que sexa así, e despois probablemente haberá solicitudes de reunións unha vez que teña esa reunión co presidente do goberno, e en función do seu resultado, de que me dirixa algún ministro concreto para alguna cuestión concreta, bueno, xa veremos. Dende logo, eu empezo con toda a intención de cooperación institucional e de lealdade, e de que a Galicia se lle dé o que a Galicia lle corresponde. E se é así, todo irá ben. A ninguén lle interesa o conflito, empezando por min. O que non podemos é quedar calados nin inactivos, senón se nos trata como Galicia merece. Respecto a... Perdón. No. Bueno, veremos, non quero adentrar a contenedores, pero bueno, vou decir, sí, a intención é seguir a práctica doutras legislaturas donde varios membros do goberno, por un convencemento, porque creo sinceramente que no grupo parlamentario existe xente que pode sustituílos e facer un magnífico labor, e creo que en Seral, saben que sempre pode haber algunha excepción, en Seral creo que vou unha dedicación plena as tarefas de goberno, que bastante traballo ocupan. Respecto aos que non teñen a condición de diputados, de logo a miña intención non é pedirlle unha decisión final persoal, xa non son membros do goberno, a decisión de incluir nas listas é porque eu estaba convencido de que podían facer un magnífico labor como diputados e diputadas. Por lo tanto, agora que teñen un novo estatus, unhas novas tarefas, xa é unha decisión persoal. Eu, dende logo, por mí, ningún inconveniente, todo o contrario, en que sigan sendo diputados ou diputadas, pero cada un, lóxicamente, ten que tomar as súas decisións. Sí, en relación con esta última pregunta, fala vostede agora un pouco da costume que hai de que algúns membros do goberno deixen as actas. Non sei se ten claro xa que membros do goberno van conservar esas actas. Se igual se sigue tamén a tradición de que o fagan os que teñen máis peso político. Por exemplo, no partido estou pensando en Diego Calvo e Ángeles Vázquez. Grazas. Bueno, acabamos de rematar o proceso de designación do goberno. Se poden vostedes imaginar que non foi sinxelo, incluso do punto de vista persoal, ás veces, e de intentar acertar cos mellores. Por lo tanto, pido, xa sei que agora empece unha nova etapa, e pido tamén un pouco de paciencia para coñecer. Xa acabo de decir que está por decidir se se van pedir unas actas, e dicen que en Seral sí. Xa as persoas que permanezcan, pido un pouco de paciencia para saber quenes van a ser. Tamén intentarei tomar unha decisión aceitada, tendo en conta todos os factores no seu momento, pero, desde logo, non vai ser esta semana, nin probablemente a seguinte.
Moi ben, pois moitas gracias.